hai moi poucos povos no mundo, moi poucos, que teñan a unha muller como a representante da súa cultura, da súa historia. E nós temos a Rosalía de Castro. Rosalía é de Padrón, é de Compostela, é de Vigo, é de Madrid, é de calqueira lugar donde haya sensibilidade, donde haya querencia a lingua, donde haya unha forma de disfrutar da cultura. Por eso para nós hoxe aquí un orgullo poder abrir as portas de a casa de Rosalía. Hai un antes e un despois da celebración que se fixo aquí en Vigo dos 150 anos da publicación de Cantares Gallegos. A perspectiva que se abriu con a visión da Rosalía de Castro, a perspectiva de que con ela naceu unha alborada, unha esperanza para Galicia, a descuberta dunha foto que non se coñecía, a participación activa do pobo vigués, do Concello, por suposto, da Universidade, pero de outras instancias sociais de Vigo, converteu aquela celebración nun antes e nun despois. Xusto lado da sede da Deputación de Pontevedra, pois estaba situada a imprenta Compañel e ali se publicou Cantares Gallegos e sempre tivo unha gran relación con esta cidade. Así que en Vigo celebramos a Rosalía e celebramos esa historia, non, de que hoxe a casa é de todo o pobo galego.